Iván Camaño despídese do Concello de Catoira. O líder dos populares no municipio abandona as súas responsabilidades por cuestións laborais. Teño que anunciar aquí que conseguín aprobar unha oposición e iso vai me levar fora do Concello de Catoira e fora do liderazgo do Partido Popular no noso Concello. Camaño lideraba o partido dende 2018, sendo candidato nas eleccións do 19 e do 2023. Da súa primeira etapa destaca ter rachado coa hexemonía do PSOE en Catoira. Di que nas eleccións de 2019 o PP logrou facer o cambio prometido, aínda que non funcionara. Considera que desa etapa queda un legado positivo para a vila, coa captación de fondos da Xunta ou o impulso de proxectos. Foi un tempo moi bo, moi positivo, do que nos sentimos todo o equipo moi orgulloso, e eu principalmente. Foron momentos moi bons, sempre hai todo tipo de cousas, pero ao fin e ao cabo, en definitiva, pois foron tempos que deron moitos frutos e moi positivos. Nas eleccións do 2023 o BNG fíxose cunha maioría absoluta, pero os populares conseguiron situarse como a segunda forza. Camaño deixa, polo tanto, o PP como líder da oposición nesta localidade. A acta de Camaño será asumida agora por Secundino Longa. Secundino era o número 4, será el que encolla a miña acta, a acta que eu deixo para seguir co traballo que levamos feito ata agora. Secundino estuvo con nós todo o tempo, desde o primeiro momento. E aínda que marcha, asegura que continuará traballando polo proxecto que el mesmo puxo en marcha. Pode soar unha despedida, pero non é para nada unha despedida, xa que eu estarei estes anos todos, estes 3 anos, botándolle unha man, aconsellándose, axudándolle a que sigan ese recorrido que levamos feito ata agora. E conclúe agradecendo o traballo feito polo equipo que o acompañou ata aquí. Tamén palabras de agradecemento para o presidente do PPDG Alfonso Rueda, o líder provincial Luis López e para os populares vilanoveses Gonzalo Durán e Javier Tourís.